A Pena do Corvo era un penedo maravilloso que había aquí no alto de Codeso, no que contan os veciños e as veciñas que se pousaban moitos corvos con moita forza. E esa corva, esa pena desapareceu, pero continúa nesta asociación, continúa na memoria colectiva. Quería falar de que non pase máis, que somos capaces de manter no noso espírito moitas penas do corvo, pero se as temos diante, moito mellor. Este poema fala diso. Garda agua a memoria dos camiños e retorna ao sol líquido o seu leito máis bello. Perto ten niño a garza. Sobre a entraña longa da soidade da ave discursan os xigantes en canto a asa espera días desde o sol. Chove unha revolta bella en espiral. Nela erguemos a voz coa forza da rocha en tempos de silencio e deixamos pegada inviolável na terra de Calé, onde descansa o ouro xunto a moura, na cabana eterna da memoria, na cabana do sol, porque persiste o soño, porque renace a luz. Queremos pedirle ao cónsul de Cuba, José Antonio Solana, que acompañe a Xoseneira Vilas para facer de entrega da Pena do Corvo simbólica e do noso cariño real. Boa tarde. En primeiro lugar, damos as gracias por estar todos aquí. O cónsul de Cuba, José Antonio Solana, que ven a correr dende Vigo, ¿verdad? Ali foi rescatado para vir ao evento o presidente da Real Academia Galega, a Xesús Alonso Montero. A todos os artistas que hoxe desinteresadamente se chegaron ata aquí, en moitos recantos do país, para ofrecer o seu talento, o que mellor saben facer, e mostrarlo a todos os veciños de Codeso e a todos a xente que se acercou dende moitos lugares, para que todas e todos pudésemos compartir todos estes valores que propiciaron a ilusión e as ganas e o cariño que lle temos a esta figura que está hoxe aquí homenaxeándose. Moitas gracias a todos e a todas. Xoseneira Vilas, xa de mociño, xa facía teatro aquí no noso concello, concretamente en Pontevedra. Con 18 anos, marchou para a Argentina, onde traballou de día, onde estudou de noite. Pasou ali 12 anos. Despois foise para Cuba, onde pasou 30 máis, pero escribindo sempre en galego e publicando sempre aquí no noso país. Compilou moita información sobre os galegos inmigrantes e gracias a él, moitos deles souberon o que realmente era o noso povo. Xoseneira Vilas tivo a honestidade de escribir o que lle é propio, de falar do que sabe, do que é seu. Nós somos dele como a él é noso. Nas súas obras hai unha dignificación da vida do campo, da labrega, do labrego, da nena, do neno, e en particular do neno labrego. Nos seus libros hai moitas referencias a Boqueixón, a Feira de Lestedo, ao Mundial, e nesta última obra que fixo, Esperando a Leiteiro, ten como principal escenario o Empalme de Vilar. E de aí de volta, de un a outro deses escenarios, todo eso estaba implícito. Queremos agradecerle tamén o labor da súa fundación, Cita Inglés, onde moitas nenas e nenos do noso concello acoden como usuarios da súa completa biblioteca. Para nós, Xoseneira Vilas
Valdoulle, porque tanto en Argentina como en Cuba deixou nun bo lugar a Galiza. Primeiro só e despois coa ben querida Anicia Miranda. Esta homenaxe faise extensiva tamén a ela, que nas súas obras sempre dignificou as nenas e os nenos. Anicia tomou a decisión de escribir en galego e fíxose veciña do Val do Ulla, onde o seu corpo descansa e o seu espírito sempre vai vivir. Temos que recoñecela como galega por méritos propios. As veciñas e veciños de Codeso, a través desta Asociación Cultural e Juvenil Pena do Corvo, queremos entregarlle a Xosé Neira Vilas un pequeno agasallo, recordatorio deste día. Unha pedra de seixo, moi simbólica para nós porque imita a nosa pena do corvo, que se atopaba no alto da serra, dende onde se contemplaba o Val do Ulla, e que, aínda que agora non está, segue estando en todos nós, na memoria colectiva. Con esta pedra que durará sempre no sentir, queremos homenaxear. Queremos, por último, facer extensivo esta homenaxe a todas as persoas que nos anos difíciles se mantiveron fiéis ao seu povo, como Isaac Díaz Pardo, entre moitos outros, por facer prevalecer os valores, a cultura, o patrimonio e a nosa humanidade. Esta homenaxe é un momento no momento, pero queremos estendela nos tempos para seguir agradecendo, seguir cultivando a senda do noso. Como labregos que somos, a beira do exemplo de Xosé Neira Vilas e de Anicia Miranda, queremos continuar a nosa tarefa, polo que abrimos e preparamos terra para cultivar. Iso mesmo é o que fixo Neira Vilas para que os que veñen detrás e para todo o povo. Moitas grazas, ben querido Xosé Neira Vilas.